A ampla maioría obtida na Xunta Xeral garántelle a Miguel Ángel Iglesias a súa reelección como patrón maior de Rianxo. Durante os próximos 4 anos poderá dar continuidade a grandes proxectos que xa se iniciaron durante o pasado mandato, como a mellora no sistema de comercialización ou a construción dunha pequena depuradora. Vamos a intentar estes 4 anos mellorar en algunhas cousas que deixamos un pouco abandonadas e intentar mellorar un pouco que é a comercialización dos produtos tanto de pesca e de voo como de xeito. Estes 4 anos fixeronse bastantes cousas, por moito que se diga que non, sí que se fixeron bastantes cousas. En tema de marisqueo mirouse moito, en tema de regeneracións, fixose forza un pouco a comercialización cando se contratou a comercial tamén, aos compradores. A ver, estes 4 anos vamos ir por ese camiño porque vimos que era o camiño a seguir e vamos a intentar ir por aí. A vez tamén vamos a intentar facer unha depuradora pequeniña para consumo propio, como quen di así do sector ou da xente do pueblo. A confraría ten tamén en marcha diversos proxectos de rexeneración de zonas improductivas para conseguir un maior rendemento das autorizacións e garantir así recurso ao longo de toda a campaña marisqueira.